Ben, vamos continuar concluir a xornada de hoxe coa última conferencia a cargo de Francisco Carballo Carballo, unha persoa que, para quen non coñeza, pois naceu no lugar de Celeiro de Asador, en Maceda, Ourense, en concreto en 1925, con títulos de estudos universitarios en Teoloxía e Historia en Madrid, Salamanca, Roma. Foi profesor e traballou no ensino medio en Vigo, na Universidade desta mesma cidade, tamén na Pontificia de Salamanca. Foi reitor do teologado en San Vicente de Paúl, en Salamanca. Estivo na cidade de Roma encargándose da equipa de estudos do Terceiro Mundo. É unha persoa tamén con unha importante bagaxe tanto social como cultural, política. Foi cofundador e presidente de Promocións Culturais Galegas, a empresa responsable do xornal A Nosa Terra desde 1977. Neste momento é tamén columnista, colaborador nese mesmo xornal. Ten publicado numerosos estudos, traballos, monografías sobre persoeiros históricos galegos como Alexandre Bóveda, Sarmiento. Destaca sobre todo tamén o seu traballo sobre a historia da Igrexa galega, da Igrexa, en concreto tamén a historia de Galiza, publicada por A Nosa Terra. Dentro do movimento cristián galego é unha figura clave que representa unha posición de compromiso cunha Igrexa galega que volte a ollar as clases populares, a lingua, a cultura do noso país e, en definitiva, como veredes, tamén a súa propia historia. Deixo xa con el para falar do cristianismo no século IV na Galicia. Boas tardes, casi noites. Eu felicito-vos por a vosa paciencia, un día tan duro, tantas conferencias, hai que ter ánimo para aguantar tantas horas, sois unhos héroes. O meu tema quería ser un pouco meterse neste bosco en que nos estamos metindo con isto do Prisciliano, estamos como un bosco, e ao mellor pois non vemos realmente o horizonte. Bueno, o meu protesto é tratar de dar o contexto do cristianismo galego, o contexto xeral do imperio no que se fragua o cristianismo galego do século IV, e logo expoñer as diferencias. E esas diferencias, primeiro, con ese cristianismo dos centros do imperio, e segundo, dentro del, entre o cristianismo común, o que chamaríamos cristianismo católico, a banda da letra, o que era cristianismo común, baixo a xerarquía, digamos, ordinaria, oficial, e a modalidade priscilianista. Debemos comprender isto como previamente. O cristianismo nace cando Jesucristo desaparece. Poucos anos, ou pouco tempo, os apóstoles e outros discípulos reúnense e créase un cristianismo. Até o século III, ese cristianismo está, fundamentalmente, consiste en comunidades cristiás. Comunidades, pequenas en algúns sitios, grandes en outros. Chegamos a encontrarnos a veces con bispos, cando xa o episcopado se fai normal a partir da segunda metade do século II, chegamos a encontrarnos con bispos que ten 17 cristianos, unha comunidade de 17 persoas. No século III o cristianismo crece en gran maneira. E crece nestas dimensións. Son comunidades. Primeiro, comunidades que se relacionan, que ten muitísimo interés en relacionarse e considerarse Igrexa de Cristo. Segundo,
esas comunidades axúdanse, practican a coinonía. Procuran recoller axudas as máis ricas para as máis pobres, especialmente para a Igrexa de Xerusalén, que era típicamente pobre. E terceiro, practican as comunidades como elemento distintivo a diaconía, é dicir, o servicio aos necesitados. Isto fai no Imperio Romano pois moi visibles e moi características. Que pasa no século IV? No século IV vai empezar un período novo do cristianismo. Entonces, este século IV ten unha importancia desmedida para a Igrexa, para o cristianismo que vivimos hoxe. Porque o que se vai xerar no século IV, no gran imperio, sobre todo en Oriente, e nas zonas da África, non da Lusitania, senón na África proconsular, e en Italia, en Roma, en algo de Galia, e en algo de Hispania, o que se vai xerar, o tipo de cristianismo que se vai xerar e que se vai impoñer, vai se chamar o tempo cristiandade, e vai durar oficialmente até o Vaticano II. O Vaticano II vai ser un momento definitivo para a búsqueda de outra maneira de moverse o cristianismo neste mundo en que estamos. Fixadvos a importancia, por lo tanto, de coñecer, diagnosticar, pulsar os puntos verdadeiramente modelos paradigmáticos dese cristianismo no século IV. A historia do cristianismo galego no século IV é moi difícil. Algúns historiadores da Galicia cristiá apenas tocan neste período. Acaba de sair, está saindo, unha historia monumental das dióceses españolas, que vai ter máis de 50 volúmenes, editada por Abad. Os dous volúmenes que comprenden as dióceses galegas, o 14 e o 15, non hai ninguna palabra do cristianismo no século IV na Galicia, como non se a mencionar un pouco o priscilianismo. Os historiadores que analizan as fontes arqueolóxicas conseguiron até hoxe resultados escasos. Óscar Núñez e Milagros Nieto, no 2001, atreveronse a unha síntese interesante. Esta mañá citamos aquí a Álvaro, e que fixo, como vedes, algunhas expresións de como se encontran nas cidades, as 3 cidades conventos, documentación arqueolóxica que expresa a realidade dun cristianismo organizado de igrexas locales. Pero, en canto aos aglomerados secundarios, o problema é máis difícil. E en cuanto a vilas, castros, pagos, etc., moito máis difícil. É posible avanzar un tanto desde a arqueoloxía, desde as referencias anteriores e posteriores documentales, e desde os análisis dos opúsculos de Prisciliano, do itinerarium de Exeria, de los concilios de Ilíberis, o 302, 306 ou así, cerca de Granada, en Elvira, o concilio de Zaragoza, 380, o de Toledo, que remata o século, no 400, e as crónicas de Idacio, que comprenden parte deste século, as referencias, as alusións de Paulo Rossi, os documentos dos autores que falan sobre Prisciliano, sobre todo Sulpicio Severo. A primeira pregunta que fago é: que cristianismo fala, se presenta aos galegos neste século IV? Que cristianismo? O cristianismo anterior ao século IV, que fai unha metamorfose moi grande e adopta unhas relacións co poder e coa sociedade moi diferentes nalgúns puntos do cristianismo anterior, ou preséntase aínda o cristianismo anterior ao século IV. O cristianismo do Imperio Romano sae dunha persecución, acordádevos, que pretendía erradicar a gran persecución, a maior persecución que tuvo o cristianismo, que desencadea Diocleciano. Diocleciano desencadea a persecución no 297 contra os maniqueos. Todo o tempo que hai persecucións cristianas no Imperio Romano, non hai só persecución cristiana, sino persecucións contra os modelos religiosos non autorizados, que era o culto oficial,
o xudaísmo e pouco máis. O que pasa é que nós estudiamos as persecucións cristianas, pero as persecucións tamén foron duras. No 300, Cristiano lanza persecución en todo o imperio, aunque se leva a cabo según os distintos vicarios de diócesis, prefectos, etc., como vimos despois en Galicia, na Galicia prácticamente non houve ninguna persecución cristiana. Lanza en 3 editos consecutivos unha persecución en todo o imperio, e no 305 Diocleciano dimite e confesa o seu fracaso. A persecución sigue, sobre todo levada por Licinio no Oriente, e termina no 312. E no 313, sabedelo todos, dáse o chamado Edito de Milán, que lle concede a liberdade aos cristianos como a todas as religións en general. Así, o cristianismo é aceptado polo imperio. É aceptado polo imperio. E pregúntame, pero o cristianismo acepta o imperio? Maioritariamente parece que sí. Pero vai haber todo o século IV, parte do V, e vai durar ese debate até hoxe, que relación debe ter o cristianismo co poder político. No século IV resolvese na práctica con unha gran maioría da xerarquía e probablemente das comunidades da aceptación do imperio, con unha minoría das xerarquías non aceptando relacións co imperio, e con unha denuncia desa aceptación, porque levaba consigo mundanización excesiva, por os ascetas e o monarquismo. Así, o imperio, agradecido a esta aceptación general, e a que vai conseguir con imposicións, no 318 recoñece os bispos seren xuíces, aínda que non lle gustaba moito a moitos emperadores. No 319, os bispos e os clérigos libran de todo cargo, que era entón imponible. No 321 emítese unha lei de descanso dos domingos, o día domingo, non o sábado que era dos xudeos. E isto faise por referencia aos cristianos, porque senón houbera posto no outro día que había referencias paganas. E logo, Constantino protexe constantemente os cristianos, el non é cristiano, bautízase antes de morrer, e además bautízao un bispo de Nicomedia que naquele momento non significaba a ortodoxia xeral da Iglesia, sino máis ben arriana. Pero, avanzando moi rapidamente, ao final do século, no 380, Teodosio, xa no Oriente, dá a famoso edicto en que se reconoce os cristianos que estén en comunión con Dámaso de Roma e o arcebispo, patriarca, diríamos, un pouco antes do término, de Alexandría, como os verdadeiros representantes da religión que o imperio toma como súa. Digamos, por tanto, o cristianismo nun século pasa de ser libre, de ser privilexiado, a seren oficial, religión oficial do Imperio Romano. Prácticamente, o último dato máis significativo, o imperio total, é do 392. Que parámetros, que modelo de cristianismo se xera neste mundo do Imperio Romano? E que vai ser o que este aí para ver como os cristiáns nacen e crecen e se volven na Galicia? Podía enumerar 4 ou 5 características que determinan este modelo. O primeiro, as relacións das igrexas co Estado romano, co imperio. Un drama impresionante que se desenvolve neste século e nos seguintes, que ten a formulación máis acadada en Ambrosio de Milán, que, como sabedes, 2 veces impón penitencia pública a Teodosio, cando
queimaron os cristianos unha sinagoga en Calinicos e cando el, en Tesalónica, diezma a población, o manda que faga penitencia. Entonces, Ambrosio reivindica a dignidade do cristianismo para todos os cristianos, todos era cristiano, por lo tanto, tiña que someterse dentro da Iglesia a disciplina eclesiástica. Pero todos, a súa vez, reivindica o poder e quere que os obispos obedezan, que non se metan a mandar no imperio no aspecto civil. Ese problema, relacións Igrexa-Estado, é un problema candente. Inda hoxe, colea en países como o Estado español. As relacións Iglesias-paganismo, en constante reformulación. Hai unha convivencia pacífica, ao principio con Constantino. Esta convivencia búscase, aínda que parece que non moi claramente, con Xuliano, en 360. Persecución durísima da Maxia, con penas de morte moi graves, a Maxia Negra, e da adivinación por Constancio II, que é o sucesor de Constantino. Discriminación do paganismo, discriminación forte do paganismo, con Valentiniano e, sobre todo, con Graciano, que abandona, retira a estatua da Victoria do Senado, símbolo de Roma, e abandona o gran signo que mantuveron estes emperadores todos como pontífices máximos para mandar en todas as religións. Eso, hasta Graciano, non se consigue un abandono, máis ou menos definitivo. Sabedes que a última gran batalla que perde o emperador Usío, no 392, unha batalla cerca de Venecia, é, digamos, a total xa proscripción do paganismo dentro do imperio. Un problema, pois, verdadeiramente interesante que vai condicionar a Iglesia e que Agustinho, por exemplo, cambiou de idea facéndose cada vez máis exixente do poder imperial contra o paganismo e contra as desviacións do cristianismo oficial no século seguinte. Terceira cosa, a organización interna da Iglesia. A organización interna da Iglesia xa no século III aparecera unha dirección das iglesias con obispos, con bispos e con un clero que rodea. Pero agora esa organización pois chega xa a determinacións con efectos civiles. Porque a lei imperial do 320 xa considera que o clero, bispo, presbítero e diácono teñen un estatus de asociación pública. Por tanto, aparece dentro do cristianismo un sector de poder interno, de momento, reconocido públicamente. E, ademais, van a aparecer na orden práctica un número grande de bispos áulicos e cando haxa problemas dentro da Iglesia, uns van a ser dunha rama, outros van a ser a outra, según o favor imperial. Por lo tanto, a organización da Iglesia interna vai modificarse grandemente no aspecto administrativo, porque a esta realidade dun clero xa con estatuto, digamos, incluso civil, diferenciado do cristiano común, a eso van a aparecer as divisións territoriales. En Arles, 314, en Nicea, 325, en Constantinopla, 381, vaise marcar o desexo desta Igrexa do século IV, deste cristianismo, de que haxa dióceses territoriais e de que se adapten á falsilla do Imperio Romano. E, por tanto, van a aparecer nas provincias lentamente, moi lentamente, os metropolitanos, os arcebispos metropolitanos. Prácticamente, na Galicia, hasta a segunda mitad do século VI, non se pode falar de metropolitanos, nin de unha organización diocesana do cristianismo galego. No século IV, por suposto, non existe esa organización, nin límites diocesanos. Hai bispos de comunidades e hai algúns que se moven máis e que temos algún dato sobre eles. Pero o gran problema da Iglesia neste tempo é doctrinal e é ético. O doctrinal teórico, sabedelo todos, é o gran
problema da inculturación. Como formulo na lingua e na filosofía helenista a miña doutrina sobre aquilo que é o meu talismán, o meu eixo de vida, a miña representación pública? Cristo. Jesucristo. Non Xesús histórico, senón Jesucristo, o sea, ese Xesús histórico que confesan os cristianos resucitado e que se chama o Cristo. Como é? Quen é? Como formulo eso? Como inculturo eso? E é o gran drama do século IV. Algo diría Teredes, cando Arrio empeza a dar unha fórmula en Alexandría, excomulgado polo bispo, marchas a zona diferente da zona de Antioquía, provócase unha polémica moi grande para lograr unha linguaxe do contido doutrinal do credo cristián en linguaxe helenista. Imaxadevos vos que ainda non temos conseguido unha formulación nin no sintoísmo, nin no confucianismo, ni dentro da cultura india, e só na historia, ademais da presencia da formulación bíblica, vais a intentar agora unha formulación noutros parámetros mentales. As palabras que se debaten tantísimo que todas as conocedes son homoousios, que significa consubstancial, homoousios, que vai ser a opción de Nicea. E homoio usios similis, que vai ser a transacción, que buscan os que non aceptan o homoousios para acercarse á fórmula de Arrio. Entre estas dúas hai formulacións máis mitigadas, hai negociacións entre as distintas posturas. E hai unha posición que existe ainda hoxe na Igrexa, nos cristianos, do que din non metamos ninguna fórmula de ninguna filosofía, deixemos a Biblia tal cual. Son as igrexas que se van a chamar non calcedonenses, non melquitas, é dicir, que cando todo isto termine no concilio de Calcedonia, que se dá por liquidada este problema, as iglesias que non aceptan eso, pois esas iglesias van a seguir sin entrar nesta polémica. Ese drama do arrianismo mobilizou a toda a iglesia e creou uns debates, uns conflitos entre as comunidades, unhas rupturas, unha bicefalía episcopal en moitas cidades, un drama tremendo, que vai ser a baza que utilice Xuliano, emperador, e os filósofos últimos, porfirianos, discípulos de Xámblico, etc., os cristianos. Esos cristianos que aman tanto os pobres e mátanse nos debates e buscan o poder do imperio. Un drama impresionante do cristianismo, que aquí prácticamente non se deu, aunque quixeron proxectar un pouco contra Prisciliano, porque Prisciliano, como todos acaban de decir aquí, non dixeriu o linguaxe de Nicea, simplemente o conocía e o respetaba, pero as súas formulacións, que máis ben parten de Hilario de Poitiers, son formulacións que aínda non están encadradas nesa inculturación niceana. Eso se decía cando os cristianos eran comunidades que eran admiradas porque defendían os débiles, preocupábanse por os nenos, algo que non facía o imperio, ni a cultura de entonces. Había o infanticidio, etc. Pero agora, cando os cristianos empezan a crecer, e empezan a meterse xente a gran velocidade, e se pasa de comunidades a multitudes, como se porta o cristiano? E hai debates, e surxen fundamentalmente dúas grandes corrientes. Unha é a donatista. Non, o cristianismo tense que manter firme na súa ética pura e non pode negociar. E, por exemplo, un fenómeno importante, a maxia era a cultura espiritual común de entonces, a teurxia. Incluso a filosofía daquela época acabara en teurxia, en maxia. E a maxia practicábase en todos os lados.
Por tanto, acabo de decir, tiñan tan terror a maxia negra que había pena de morte. E os cristianos que fan? Pois uns dirán, non uses nada, vémonos en sepulcros, non usan nada. Pero a maior parte, cúbrense de trozos de papiro con inscripciones bíblicas, empezan a levar reliquias, empezan a levar signos, e temos relatos de que aqueles cristianos trataban de vestir de unha forma parecida. Non querían chamarles amuletos, porque a maxia e a fe cristián son radicalmente contrarias. A fe cristián só acepta a presencia de Deus, que é creador e transformador. E a maxia, como sabedes, é buscar efectos en virtud de causas non científicas, sino mediante espíritus ou outros trucos. Entón, a maxia, pero quen distinguía na realidade? E, de efecto, hai cousas curiosísimas, porque esa maxia estaba atribuída aos demos, aos espíritus malos e aos espíritus bons. Hai, por exemplo, normas nos libros desta época en que se di o bautismo. Hai que desnudarse, quitar as vestiduras ben lonxe, e incluso toda clase de anéis, colares, etc. Porque o demo pode esconderse neses e non quedar o cristiano totalmente libre de malas influencias. Así que aí vais tamén definir a batalla. E aí tedes o problema onde está a opción de Pristiliano. Pristiliano adopta unha opción, por unha parte, rigorista, e por outra parte, encarnacionista. É dicir, non ten inconveniente en ter unha constante alusión aos problemas, aos procesos que pode haber de astroloxía, de influencia dos árboles, de influencia do monte, de influencia das aguas, etc. O debate era complicado, porque podía ser maxia ou podía ser, polo contrario, simplemente un problema de ciencia vulgar. Que cristianismo, por lo tanto, entra en Galicia? Había cristianos na Galicia no século III. A correspondencia con San Cibrán demostra o de sobra. Podemos aceptar unha evangelización da Galicia por soldados e comerciantes. Había 3 lexións na Galicia, había moita tropa, e había, efectivamente, soldados cristianos. Aunque a maioría do exército, neste tempo, non era moi religioso. Juliano no seu escrito, Teodorones, obra magnífica de Obra Vidal, Juliano Apóstata, unha novela, decía moitas veces que o cristianismo estaba ocupando a maior parte das tropas do exército. Pois ben, todo está a indicarnos que os primeiros cristianos que temos na comunidade de León eran soldados da Lexio VII Xémina. Pero os comerciantes tamén. E ben saben os arqueólogos os restos que hai do comercio marítimo na Galicia. Nestes séculos, no V, parte do VI, etc. E aí, esos aglomerados secundarios ten restos, esos comerciantes poderon ser os principales que trouxeron aquí o cristianismo. Pero había comunidades, podía haber 2, 3 aquí, podían enterrarse incluso, había comunidades. En Ilíberes, no Concilio de Ilíberes, xúntanse 19 bispos e 24 presbíteros, que parece que representaban territorios, que aínda eran 302, Ilíberes 302 ou 303, entre 302 e 306. Ali hai un bispo chamado Decentius, Episcopus Legionensis, e un presbítero de Drona, que cada vez se elimina máis que se refira a Braga. Cada vez este Avelino de Xesús da Costa o rexeita definitivamente. Entonces non había máis que Decentius. No concilio de Arles, no 314, hai un representante da Galicia. No concilio de Sártica, 344, hai un novaciano da Sorga. En Zaragoza, o 380, está o simposio
de Astorga, que logo vai deixar o goberno o seu fillo Titinio, e van a participar aínda no Concilio de Toledo no ano 400. É un texto moi bonito, leído en latín, moitos non saberán latín, pero ben, é moi breve, di, ilus quothalios per diversas ecclesias ordinasen el Titinio, qui vos deran sacerdotes, aventes an fiduciam, di que eles, efectivamente, consagraran bispos por Galicia adiante, porque se lo pedían os fieles, que carecían desos. Usa o nome sacerdotes. Damos conta que a palabra sacerdote non se usou prácticamente nunca máis que para o sacerdocio de Cristo. Pero agora empeza a usarse a palabra sacerdotes, a veces referiéndose aos bispos e a veces referiéndose aos presbíteros. Por tanto, temos aquí que, ao finales do século IV, na Galicia había, como mínimo, máis dunha dúcia de bispos, en distintos lugares, que serían Astorga, Braga, Lugo e uns cuantos deses aglomerados secundarios, como pudo ser Celenis, como pudo ser Auqueflavie, como puderon ser, un pouco máis tarde, Iria, etc. Non sabemos en cales. Damos conta que non se trataba de límites, sino de unha serie de comunidades que él coordenaba. Isto e o seguinte, que aquí nos puxeron moi ben por a mañá, de que hai un gran despertar teolóxico, religioso na Galicia a principios do século V, é unha proba suficiente para dicir que o cristianismo na Galicia logra, como en todo o imperio, un crecemento increíble. De casi nada, como comunidades que había no século III, era ben metade do cuarto, acabamos o século un cristianismo extendido e con centros de certo saber. Onde estaban esos centros? Estaban en Braga, estaban en Astorga. Non debían ser moi fortes cando todos estes señores que vimos aquí van ao Oriente a buscar máis profundidade. É como, posiblemente, hipotéticamente, podían ir a algunha das Galias, porque notamos nos escritos que se refiren a Prisciliano unha influencia forte de San Hilario de Poitiers, que é un dos focos de cristianización moi madura nas Galias. Este cadro preséntanos unha Galicia cristiá variopinta. Simposio explica que grazas a San Ambrosio abandonou o culto de Prisciliano, o culto das reliquias a Prisciliano. El prometeu a Ambrosio de Milán que non iba a dar máis culto martirial ás reliquias de Prisciliano, Latroniano, etc. Mais pediralle tamén Ambrosio que non dera o cargo de bispo como sucesor seu o seu fillo Ditinio. Sin embargo, dice que o deu, non pudo obedecerlle, porque a comunidade lle exixiu. E Ditinio, cando van a Toledo, os dous, como os outros que representan a zona de Galicia, sobre todo o de Paterno, que eles consagran o bispo de Braga, acepta que era favorable ao priscilianismo, mas que renunciou a isto por a presión popular, a que aceptase as condicións do concilio para seguiren como bispo de Braga. Todo isto indica a existencia para seguiren para bispos de cidades, a existencia de bispos de cidades e de zonas trevas, cidades ou pueblo, como quera llamarse, nestes aglomerados secundarios. Temos unha dupla orientación nestas comunidades de Galicia, a común e a prisciliana. Creo, convicción sin probas, pero como conclusión das razóns, que na Galicia do século IV se crea e nace un cristianismo moi recente, moi pouco aínda sometido aos parámetros do cristianismo das grandes zonas, un cristianismo de comunidades aínda pequenas, pero que, en unha gran parte, siguen o común dos cristianos de Occidente. E unha parte tamén moi importante siguen as orientacións priscilianistas. Pero uns e outros non ven a herexía ninguna no priscilianismo. Iso é unhas afirmacións desde fora de Galicia. Ven
prácticas a debater na inculturación do cristianismo na cultura da Galicia, que era unha cultura que tiña elementos lóxicamente propios, dado o seu pluralismo, etc. Esa é, amigos, a imaxe que a mí me gustaría transmitir e discutir. Estes bispos procedían, unha pregunta que por aí escriben algúns, estes bispos procedían dos príncipes, dos donos do poder nesos aglomerados secundarios ou universidades, ou non procedían dese sector. Non hai razóns para decir que procedían dese sector. Podían proceder uns e outros, non? No episcopado do Imperio Romano había un número moi alto de bispos de familias poderosas, pero había un número moi alto de bispos da vida ascética e de procedencia común. No ano 431, inda firma un obispo de Asia no concilio de Éfeso a través do seu diácono, porque non sabía escribir. Si decimos que no Imperio Romano a alfabetización era moi alta e podía chegar a 1/3 da poboación, non sabemos que alfabetización había en Galicia. O que sabemos é que o cristianismo, esas comunidades cristianas, estaban constantemente avisadas de que leran a Biblia. San Juan Crisóstomo, que é deste período, 380-90, dille na predicación: non sirve de nada que me escoitedes a min explicaros agora este fragmento dos evangelios. Se non chegades a casa e o ledes inteiro. Vendíanse evangelios separados, epístolas separadas, apocalipsis separados. Vendíanse apócrifos, vendíanse actas dos mártires. E estas comunidades cristianas, si se asimilaban ás do imperio, tiñan unha bastante alfabetización. Pero non hai datos para identificar a priori, sin ninguna proba, de que estes bispos automáticamente se convirten en cristianos por conveniencia para seguir realizando o seu poder. Certo é que cando se avanza no reino suevo-galaico, no reino eso, van a aparecer bispos poderosos gracias ao fisco que les cobran sobre as iglesias e van a ser corregidos incluso nos concilios de Toledo. Pero neste período non me consta en absoluto. Probas arqueolóxicas da dispersión deste cristianismo existen, pero poucas. Núñez Cavada asegura que do primeiro terzo do século IV o sarcófago de San Xusto da Vega, en Astorga, o de Santa María de Temes, en Carballo do Lugo, o resto de Falperla, en Braga, o de Marialba, en León, restos funerais e culturais das cidades de Lugo e de Braga. A exploración arqueolóxica en curso de sur a norte e de oeste a este de Galicia está a avanzar. Pode que podamos coñecer a existencia de comunidades cristiás grazas aos xacementos da Lanzada, de Compostela, de Moraime, de Bares, de Xinzo, de Van, de Berín, Castellón. Se iso fora posible, pois chegaríamos a ter unha extensión do cristianismo por toda Galiza. Pero, se iso non dá de sí, non podemos decir se realmente toda Galicia estaba xa con comunidades cristianas ou se localizaban solo en puntos moi determinados. Como se realizaron na Galiza as relacións anteditas do paradigma deste cristianismo imperial, este cristianismo do imperio, nas relacións co poder? Algo se acabo de referirme, que é rápido. Co paganismo non temos aquí noticias de enfrontamentos fortes. Na Galicia non houbo mártires cristianos e ningunha persecución. Todos esos mártires antigos que entran no culto da Galicia xa a partir do século V, etc., Santa Eufemia, Santa Torcuato, Santa Tecla, Santa Mariña, son mártires da Iglesia Oriental ou da Iglesia de África ou da Iglesia da Bétic ou da Cartaginense. E todo iso que líricamente como símbolo se leu de Santa Mariña en Aguas Santas non é máis que unha fórmula teatral de representarse unha acta dos mártires a vida como se está a facer hoxe na India con mártires españoles e con mártires da época romana.
fórmulas dramáticas de catequesis que se identificaron duplicando a existencia deses personajes. E como era a vida que trouxo tantos problemas a Prisciliano, o tipo de vida que se adoptaba, pois eu fixen aquí un cruce que sería un pouco longo e sería para vos un sacrificio excesivo, un cruce dos opúsculos de Prisciliano, dos 90 canons, do apologético, cos concilios de Zaragoza, de Toledo, libros de Xeria, etc., para ver os matices que hai entre o cristianismo oficial e o cristianismo priscilianista. E, efectivamente, hai unas exigencias de tipo éticas, de tipo inculturadoras no cristianismo que o cristianismo común trataba de incorporarse máis á linguaxe oficial de toda a Igrexa do Occidente, acercándose ás formulacións de Nicea e de Constantinopla, cousa que non se daba na dogmática, nas expresións do priscilianismo. Pero, ben sabedes que o priscilianismo tamén facía peticións que casi se poden considerar como revolucionarias porque estaba en contra da praxe máis común da Igrexa. Por exemplo, pide a liberación dos escravos. Nunca o cristianismo oficial se atreveu a pedir a liberación da escravitude. Pero San Xoán Crisóstomo, sobre todo que é o grande velador contra os ricos, sí que lle di aos cristianos de Constantinopla: non tedes corazón cristiano si tedes esclavos, como máximo que vos axude algún por necesidades especiales de vosos fillos, ou dous, pero non máis. Xa hai predicadores, bispos de Constantinopla, que pon a esclavitud nun trance difícil. Melania e as compañeras de Xerónimo deron libertad a miles de esclavos porque eran grandes latifundistas. Por lo tanto, a afirmación de Prisciliano é avanzada, pero non é apocalíptica. O feminismo, sí, é unha prova máis grande das relacións de Prisciliano coas iglesias, das tesis e coa iglesia anterior ao século IV, porque a muller no primeiro cristianismo tuvo un rol de igualdade moi grande, porque accedeu ao diaconado e porque se foron cerrando cada vez máis as portas cando o cristianismo se vai facendo a igrexa libre do imperio, aceptada por imperio, privilexiada por imperio ou oficial do imperio. Aí Prisciliano é avanzado e firme. O vegetarianismo relaciona efectivamente cos grupos que había extendidos, secratitas, etc., que había moi extendidos por o imperio, grupos cristianos e non cristianos. O ascetismo, bueno, o ascetismo estaba extendidísimo na Igrexa e desembocar alrededor do século 350 e tantos xa desemboca no monaquismo cenobítico en Egipto e créase neste tempo o modelo de monxe apóstolo con San Basilio. Os grandes bispos que resolven o problema do arianismo, que traen paz á Iglesia, os chamados capadocios, San Basilio, San Gregorio de Nisa, San Gregorio de Nazanceno, esos grandes bispos cheos de espiritualidade que cantan as tesis. Todos sabedes, Eudiven, Peter Brown, que había naquele tempo na Iglesia unha democracia do temor ao sexo. Era unha angustia colectiva, non sabía como orientarse a eso. Prisciliano é exigente, pero non era él. Estaba no ambiente non só dos cristianos, sino dos musulmanos, dos paganos. Este fenómeno de unha antropoloxía que sexualidade permitida, pero sempre a sexualidade carecía de carisma, carecía de grandeza, era unha calamidade. Ese fenómeno en Prisciliano tamén existía. Podíamos continuar con máis aspectos, pero non quero entretervos máis e vou terminar co seguinte.
vemos nos primeiros priscilianistas unha dogmática común, con matices paralelos a Nicea e con fórmulas propias de Arrecendo a Oríxenes, o gran escritor do século III, como veis, antes de Nicea, a Hilario de Poitiers, antes de que se marchase Oriente e introducira todas as fórmulas contra os arrianos na súa dogmática. O primeiro Hilario, que escribía, por certo, latín moi mal, como Tertuliano, moi mal, de acordo cos cánones, digamos, do latín gramatical, latín confuso, pero precisamente Hilario de Poitiers vai facer un esforzo enorme por modificar o seu estilo e lograr un latín inteligente, gramaticalmente. Pois ben, estas influencias na dogmática, como vedes, Cipriano e Prisciliano, nos están indicando que parece que a súa formación foi na Galia. Unha pastoral de certo rigorismo, moi parecido aos donatistas, pero non a eclesioloxía dos donatistas, porque sabede que os donatistas que facían unha igrexa paralela, conflito interno que era por liberáticos, se vos acordades, liberáticos, aqueles que les suscribiron unha tarxeta para que os deixasen libres de que facer o incienso emperador, e agora ven os traditores, aqueles que descubriron os libros, aqueles que denunciaron, que, bueno, hai un problema tremendo porque os donatistas dicían ningún traidor pode ser nin reconciliado hasta o fin da súa vida, nin exercer ningún cargo, nin transmitir ordenación sacerdotal. Non, Prisciliano non chega a eso, nin moito menos. Pero sí se nota un rigorismo bastante grande. A esta tensión hai outras na Iglesia, a matrimonial e a das funcións ministeriais. Pois xa falamos dese tema que é agudo e que volve a estar plantexado, é que o tributo que tivo que pagar a Igrexa por haber aceptado ser Igrexa do Imperio é o tributo dun clero funcionario. E iso é un tributo que está hoxe clamando por unha transformación no novo paradigma. E Prisciliano, efectivamente, estaba antes deso. Aí había conflitos ministeriales. El daba máis acceso. E que digo o priscilianismo. O clero foi reconocido, como xa dixen antes, para que vexades a potencia que tiña o clero, extraía aquí un texto moi significativo da Iglesia de Roma, que era a iglesia máis poderosa, en número 100. Calculábase, e eu creo que é un error este cálculo, estou tomado dun autor que cito aquí, un autor moi importante, Cristo Máximo, calculaban 700.000 habitantes no século IV en Roma. Eu dúbido, porque xa vedes que Roma no século IV non ten o emperador nunca, nin Constantino nin os demais viviron nunca en Roma, visitaban Roma, pero non vivían ali. Bueno, en ese caso, calcúlalle 7.000 cristianos no século IV, en tempo de Damaso, e había 46 presbíteros, 7 diáconos, máis 7 subdiáconos, 42 acólitos, 52 exorcistas, lectores e vixiantes. Socorrían a máis de 500, a máis de 1.500 personas necesitadas. El cuadro do que era a comunidade de Roma, posiblemente maior que toda a comunidade cristiana de Galicia, pero que non tiñan na Galicia probablemente ni moito menos este clero. Entón, este clero significaba moitísimo nesa forma de vivir. A contribución dunha iglesia do século IV é indiscutible, inda que escaseen os documentos. Núñez Cavada afirma na página 110. Parece claro que a adaptación dunhas creencias foráneas ao cristianismo a un espazo con características específicas na Galicia ten como lógica consecuencia que aquelas non presentan respostas para todos os ámbitos da expresión religiosa. O cristianismo, neste século IV, recibe moitísimos elementos da expresión religiosa pagana. Recibe o incienso, recibe o uso de vestiduras especiales, recibe
e costa moito os cantos, ao fin o van aceitando todos os cantos, non só os salmos, o sean bíblicos, senón de venta fora, recibe o uso da auga, o beso, o bico, o altar, que se prodiga aínda tanto e que era propio de todas as prescripcións religiosas dos cultos paganos. A Igrexa non tiña respostas neste asalto á multitude dos seus novos clientes e entonces utiliza as fórmulas, transixe moitísimo as fórmulas. Isto di Núñez, Óscar Núñez, e tamén Abada, e pareceme correcto. A manifestación material disto témolo en determinados achálogos arqueolóxicos, como cerdos epígrafes ou incluso necrópolis, nas que se manifesta un ton neutro que non advirte expresamente sobre un uso pagano ou cristiano. Este feito pon de manifesto a difusa línea que separa ambos mundos. Sí, eso pasaba nas manifestacións materiales e pasaba na vida cotidiana. Había cristianos de bautismo e eucaristía, que eran o centro da vida cristiana. Había os da penitencia, cada vez máis penitentes porque faltaran a deberes moi graves. Había os semicristianos, e a queixa constante dos predicadores. Moitos semicristianos apuntábanse para a Iglesia. Xa era de ben ver, xa fora o salto tremendo dun cristianismo mal visto, despreciado, a un cristianismo de ben ver. Pero moitísima xente non se bautizaba hasta a hora da morte. Estos que chamaban autores semicristianos. Como vedes, a imaxe é distinta do século III, do século II e do século I. Esa nova afluencia de persoas á Iglesia dividía uns, como os cristianistas, que exixían máis, que non lles parecía eso correcto, que se puñan un plan selectivo. Así eran as comunidades coñecidas do Imperio. E penso que tamén eran as da Grecia. Esta é unha hipótesis. Podían ser comunidades máis extensibles, tanto as do cristiano común como eran as cristianistas. Pero tamén é posible que as do cristianismo común fosen máis rasas. En fin, tampouco a arqueoloxía nos garante da extensión geográfica das comunidades cristianas. Faltan os datos acumulativos para confeccionar o mapa cristián do século IV. Hai mapas cristiáns confeccionados e a Galicia apenas afán aparecer. Quero concluir con estas hipótesis. Na Galicia do século IV temos unha igrexa en crecemento extensivo e intensivo. Unha igrexa creadora que apostou maioritariamente por unha inculturación propia que se mantivo en algúns aspectos ata o século XVI. Baquiario é o primeiro monxe, xa no século V. E vai nacer un gran monaquismo na Galicia que non vai ser sustituído por monaquismo europeo ata o século XI. E sería monxa ou amiga das monxas. Pero ela, como Prisciliano, formaban parte dese ascetismo tan típico da Igrexa destes primeiros séculos. O priscilianismo foi un aguillón na cristianización de Galicia. E foi un adianto en proxectos que a xerarquía non aceptou. En segundo lugar, o episcopalismo tan desigual no século IV, no Imperio Romano, só na época suevogoda se encumbra na Galicia. Desde ese intre hai dúas formas eclesiais, a episcopal e a monacal, que viviron en comunión na Antigüedade, en Alta Idade Media. San Rosendo é, digamos, a síntesis desas dúas realidades, e que sistematizou a dupla configuración da Galicia cristiá. O monaquismo evangelizador, non o monaquismo de Xipto, pacomiano, sino un monaquismo a estilo basiliano e agustiniano, que se rodean, van a San Martín de Tours, se rodean dun clero que fan vivir nunha régula que dá Agustín. É moi diferente do paconiano e benedictino, que chegaba este monaquismo noso, chegaba ao pobo rural con unha convivencia de ascetismo, axuda caritativa e educativa. E á beira había un episcopado administrador, pero sempre no ollo dos reis para utilizalos como instrumento. Estas dúas realidades históricas naceron no século IV. Formas tímidas, non sempre ben vistas por a Iglesia, máis desenvolvidas administrativamente e de cultura diversa. A Galicia actual ten
Na Galicia do século IV, o seu antecedente fundamental que non debería olvidar nin esquecer. Desde o século IV para cá, o cristianismo ten unha cara diferente de antes do século IV. É un cristianismo que se relaciona co Estado e que ten dúas grandes formas de comportarse. No Oriente, o César o papismo. O Basileus manda na Iglesia. No Occidente hai unha búsqueda da alianza tú a tú. Hai moitos documentos. Ambrosio é un antecedente importante. Hai momentos de intentos teocráticos. Prisciliano pode nos decir unha cousa importante. O cristianismo ten unha cara importante que chamamos a nivel bíblico Regnum Dei, Basileia do ceo, reino de Deus, que é dicir, a loita por a dignidade humana. Non te lícito discriminar ao pobre, non te lícito faltar a dignidade naide. Eso sería o cristianismo xacobeo dos apóstoles. E hai tamén a outra cara, da sabiduría, da contemplación, das teses. Prisciliano, o intimismo. Os dous poden estar enterrados en Santiago. Poderon traer, por arte de magia, alguna reliquia de Santiago a metela aí e tamén alguna de Terciliano. Non se contradicen, son as dúas caras do cristianismo auténtico. O que non ten o cristianismo é nada que facer no orde político. Dice Xesús, o meu reino non é deste mundo, se fora deste mundo tería lexións que me axudase. O cristianismo é unha profecía e unha sabiduría. Moitas gracias.